Na preferente, Pobra e Cidade de Ribeira aspiran a seguir puntuando. Os pobrenses que só gañaron na primeira xornada buscan un novo triunfo ante o Pol e os ribeirenses vivirán un dos duelos da xornada ao medirse ao Lalín. A preferente tamén volve á escena con dous partidos importantes para os equipos da comarca. Puebla e Cidade de Ribeira non están a ter o inicio da campaña desexado, pero están collendo forza e carrerilla para dar un salto na clasificación en forma de triunfos. O Puebla afronta a quinta xornada da competición dende o 8º lugar do Grupo 1 e quere deixar atrás a súa xeira de 3 encontros sen gañar. Os xogadores adestrados por Chofri viviron unha semana intensa de adestramentos para preparar o seu duelo ante o Pol, un 10º clasificado. Os pobrenses regresan á alta onde agardan estar arroupados polos seus para volver á senda do triunfo, xa que encadean 3 xornadas de empates e derrotas, a última a vivida pasada fin de semana en San Tirso. Nesta ocasión terán en fronte o Pol, que chega en boa dinámica tras impoñerse o Burela. Este domingo o Puebla e o Pol veránse as caras sobre o verde da alta. O choque comezará ás 5:30 da tarde. E o Cidade de Ribeira vivirá un dos duelos de alta tensión de toda a liga. Os ribeirenses visitan un campo pouco amigable, o Manuel Ángel Cortizo, para medirse a un duro rival, o Lalín. Os banquiazuis afrontan este partido con gañas, sobre todo despois de gañar o seu último encontro ante o anterior líder do grupo, o Negreira, e de colocarse décimos. Unha vez sumado o primeiro triunfo da campaña, os xogadores adestrados por Manuel Ángel Pena queren enlazar o segundo consecutivo, aínda que non o terán fácil. O Lalín, 13º, anda tamén na procura de 3 importantes puntos para ascender na táboa, logo de caer a pasada xornada ante Órdenes. O domingo a partir das 5 da tarde, Lalín e Cidade de Ribeira enfrontaránse sobre Manuel Ángel Cortizo nesta quinta xornada da preferente.